nadie daba un peso por mí, ni eu mesmo, porque chegar aquí costou moito, pero despois do esforzo que foi grandísimo, den un subidón terrible, e un subidón porque me facía ilusión. Este é un dos lugares máxicos de Galicia, milagreiro, máxico, un lugar ao que ven moitas xentes, e que está perdida aquí nos montes de Paderne de Allariz. Eu creo que isto, bueno, aí eu empecé a andar onde a igrexa de San Vicente, cara ao monte, a esta pedra, a Santa da Pedra, que así se coñece, na calle esta figura de a Santa Mariña. Conta a tradición que Santa Mariña viña aquí cando viña cogando o monte e se sentaba neste penedo. Eso dice a tradición, posiblemente, bueno, no ano casi 1800, 1790 creo, se lle pon esta figura da Santa Mariña, debe de estar policromada no seu día, conserva restos, e posteriormente ten unha cruz. Se vos fijastes na cruz, veredes que hai un montón de rosarios, eu aí vexo tamén chupetes de neno. Bueno, supoño que xente que ven aquí a pedir, porque se supón de que este sitio é milagreiro. Sobre todo un dos rituales que hai aquí, se vendes nesta pedra, aquí está chea de auga, dicen que conserva auga todo o tempo. Estamos no mes de agosto, fai moitísimos días que non chove, é con calor, e estas soquedades que recordan a forma do que sería un oído, ten agua. É que esta agua, mollarse nela e aplicala sobre donde tes unha doenza, dicen que cura. Recórdame moito porque agora que viña, bueno, a pedra é unha pedra que non podía decir boante, que está sobre o terreno, e un pouco especial é de que conserve a auga, non? Porque non é un acuífero que meta agua aquí, é un milagre, quizáis. E me recorda tamén a Santa Xusta, alá na parroquia de Carballeira, creo que aquela Nogueira de Ramuín, que tamén había un ritual, verdade, de vir aquí a mollarse a pedra. Hai moitos rituales en Galicia desto de augas milagreiras. Bueno, aquí toda esta zona está chea de recordos, xente que trae aquí flores, rosarios. Bueno, espero que vos guste e que disfrutedes do sitio, e que se chegades, bueno, o sitio é espectacular, o camiño é espectacular, está metido nun bosque no que bonito. Estamos, bueno, cerca do Castro de Armea tamén, de Augasantas de Allariz, non de Paderne de Allariz, que este outro concello. Entonces, ben, non sei se coñecíades do sitio. Espero que vos haya aportado algo. Eu voume. Hasta logo. Gracias por andar aí, a poñerlle me gusta e compartir, se é que é do vosso interés.